Bueno, boa tarde a todos e a todas. Por que non me coñezades, eu son o presidente actual do Ateneo Ferrolán e facemos unha nova presentación, neste caso nunha conta redonda do 30 aniversario das Xornadas da Gaita, que desde fai xa 5 anos, me parece, non recordo ben, se chama Antón Badela. Para que non o seipa, temos a Antón Badela posto xa de maneira definitiva na subida da primeira planta, aí, un cartel que tuvo o seu origen no Concello de Ferrol, pero en realidade era un cartel que era de Marcos, que agora está no Ateneo para sempre xa máis, non? Bueno, eu non vou enrollar nada máis, non? Solamente quero decirvos que estamos mal, vamos a, despois de que entre o termine, bueno, aquí vai haber unha actuación, agora Marcos nos vai a decir como se vai a desenvolver o acto, e logo decirvos que por primeira vez en moitos anos fomos capaces de ter algo de medios, en este caso económicos, para poder ter uns poucos petiscos para tomar antes de que vos marchades e que te van a desfortalecidos para casa, etc. Non quere decir, iso é o preámbulo para que cenedes despois, non para cenar aquí. Vale, pois Marcos, ti mesmo. Bueno, boas tardes a todos. Celebramos a 30ª edición das Xornadas da Gaita no Ateneo Ferrolán e, bueno, coincide con unhas datas especiais porque un dos grupos que actúa hoxe precisamente celebra os 50 anos de existencia, pero 50 anos con moitos éxitos, como é a banda de Santa Marta de Ortigueira, que falaremos despois. Pero primeiramente o acto das Xornadas da Gaita abrirana o grupo de músicas de Redonda, que está composta polo gaiteiro Palo Argueso, que é pupilo de Lolete, da banda da Garimo, que trouxo unhas gaitas das que Antón desarrollou unha técnica para poder copiar gaitas antergas sin dañar o produto original. Nos museos, para poder acceder a ese tipo de gaitas, tes que non vale calquer instrumento para facer as medicións, porque prohíben calquer dano que se le produzca a eses instrumentos. Tonecho desarrollou unha técnica que era totalmente inocua para eses punteiros. Teu ben a reproducir varios deles, e entre eles, o que se vai interpretar hoxe Pablo, un deles é unha gaita do Caurel, unha gaita que é propiedade de Xosé Luis Foxo e prestouna para facer unha réplica dunha gaita do 1800. Entonces, nada máis, xa vos presenta Pablo o repertorio que vai botar e despois as gaitas con que vai usar tamén co seu grupo. Con todos as músicas da banda.
preguntaches, Marcos, o grupo Música da Redonda, o porqué do nome, é moi sinxelo, non? Porque basicamente o repertorio que nos interpretamos é un repertorio da nosa zona, basicamente das tres comarcas de Carnotterra, Eume e Ortega, vale? Estas pezas que acabo de tocar, dous pasos virados e unha jota do gaiteiro Jesús Candocia do lugar de Fragoso, de Cedeira, vale, foron recollidas nos anos 80, 90 polo Grupo Verde. Vale, entonces, bueno, comezamos esta primeira parte con esta gaita que decía Marcos, unha réplica dunha gaita do Caurel de 1800 que ten un son similar ao das gaitas que habería naquela época por toda Galicia, ten un tocar característico, un tocar pechado, unha nota un pouco máis grave que a sensible que baixo, bueno, unha serie de características sonoras que fan un pouco diferente o sonido o que estamos aquí. Entón vamos tocar, xa que estamos por Cedeira, vamos a ir por aquela zona tocando unha muñeira do gaiteiro José Antonio Breixo, que seguramente coñeceres a marcha de Breixo, pois esta era unha muñeira do seu repertorio. Entón, vamos para lá, tocamos, bueno, contamos agora con a colaboración de Fran, que subiría co bombo, e, bueno, vamos tocar con a muñeira esta de Breixo, a ver que tal. xa que é un punteiro da antiga banda do Bazán, vale?
que é un punteiro feito por os artesáns que teñamos aquí na comarca, que eran Manuel e Enrique Lago, vale? Foron artesáns que fixeron moitísimas gaitas ao longo do século XX, moitas delas incluso para Asturias, e bueno, este é un punteiro cos desa banda. Entón, vamos tocar agora con outra formación distinta, unha formación de trío. Vamos tocar gaita, Iván ao requinto, clarinete mi bemol, e Ramón coa caixa, vale, recreando unha formación que podemos escoitar no disco de pedra que gravou o coro dos Xosé Flores no ano 1922, vale? Entón, nese disco aparecen dúas muñeiras interpretadas pois por un gaiteiro, un clarinetista e unha caixa sen bombo. Bueno, polo que se gravaron así, entón, nosotros vamos recrear unha desas muñeiras con este formato, a ver que tal vai a cousa. Forte aplauso, por favor.
un pouco unha evolución de sons, un percorrido polas sonoridades non só do noso entorno, senón tamén un pouco da nosa historia, humildemente do que nosotros podemos interpretar. Entonces agora imos dar un pequeniño salto xa máis, non é unha gaita histórica, pero bueno, xa empeza a ser, porque é a primeira gaita que me fixo con hecho. Entón, bueno, pues, era de recibo tocar unhas pezas con a gaita de conexión. Entón, bueno, este xa vai ser un sonido máis moderno, o que estamos acostumbrados, non? Pero bueno, estamos facendo este percorrido sonado ao longo do século XX e non podía quedar a formación clásica de cuarteto, gaita, clarinete, caixa e bombo. Vamos outra vez agora para o norte, creo, sí. Que queres tocar? A jota de... A dos parentes de Vamos a Ortigueira, xa que están aquí a banda de Ortigueira, seguramente, igual, bueno, ao mellor eles saben máis ca nosotros do gaiteiro que temos as grabacións, é unha jota do seu repertorio do señor Avelino, dali da parroquia da Info, do lugar das Angaias, non? Entón vamos tocar, bueno, unha jota do seu repertorio, vamos a empezar por aí, despois vamos movéndonos un pouco polas comarcas, a ver como sona isto.
Bueno, vamos movernos agora ata Pontedeume, porque ali é un músico, Antonio Leira Patolo, foi responsable da formación de moitísimos músicos eumeses. É un dos grupos, bueno, mozos do Eume, con grande trayectoria. Entón vamos tocar unha das pezas que el compoñía para os grupos que tiña. Un é Aturuxando, vale? influencia das músicas, das bandas de música, non? Bueno, non podíamos rematar a actuación sen recordar un grupo mítico de Ferrol, do que esta noche formou parte, porque hai unha representación por aquí como foron os Raparigos. Pero bueno, vamos contar que os Raparigos, alumnos de Constantino Bellón, Javier Cariñas aquí presente, tiña unha libreta, os apuntes que foi tomando o seu mestre, e unha das pezas que vamos tocar agora é unha versión da famosa danza de Cariño. Entón vamos rematar a actuación con esa versión da danza de Cariño. Esperamos que vos gustase a actuación de hoxe, que disfrutasedes coas músicas da redonda. Vale, moitas grazas.